estudio que nos dá a posibilidad de, en tempo real, de coñecer ese estado a nivel de provincia, a nivel de concello e mesmo a nivel de edificio, que fai que sexa unha ferramenta moi axeitada para as administracións públicas a hora de decidir determinadas políticas en materia de vivenda, pero tamén para os cidadáns a hora de plantexar cuestións que teñen moito que ver, pois, por exemplo, coa eficiencia enerxética, un tema que para as vivendas pois, é de singular importancia. Eu agradezo o traballo, agradezo a proposta, a Diputación asume, casi desde o segundo que escritou esta proposta, o contar con unha ferramenta destas características que permite que nunha provincia como a nosa, que conta con 3.653 núcleos de población, o 90% deles pois, teñen menos de 100 habitantes, estamos a falar de 149 núcleos de población deshabitados neste intre, pero outros que posiblemente, lamentablemente, en un futuro próximo pues, tamén estarán, pero que todo este tipo de datos evidentemente nos van a servir ás administracións públicas para tomar decisións, e as decisións públicas serán máis acertadas, irán na mellor dirección se temos a fiabilidade que nos outorga unha ferramenta, un instrumento web destas características. Por eso